Radio Campus Culturae Online. E imos contar unha historia moi especial con todos os que hoxe están con nós. No importa que llueva, si estoy cerca de ti, na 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 na. Como estades? Non oín ben. Como estades? Cantos queren traballar na radio? Oxalá poidades facer con nós moitísimos programas de radio. E queremos que Campus Cultura Online sexa unha radio que lle dé a voz a todas as culturas. Para persoas dende 0 anos ata nenos de 100 e pico. Incluso unha bisaboa que me dixeron que vos acompañaba tamén hoxe para ver do que sodes capaces de facer despois. Vamos contar un conto dos que se contaban antes. Ai, eso mola. E vamos valernos de vos. Así que tedes de botar moitísimo morro. ¡Tronos! Xa está, sin dedo. Ahora sí, tío, outra vez. Unha princesa. Ai. Espera que... Está ajustado, listo. Va. Pim, pam, toma la casita. Me ha robado el corazón, ella fue mi perdición. Estoy sufriendo, me ha robado el corazón, ella fue mi perdición. Por ella muero, Son Pablo e veño de Santiago de Compostela, do Divino Maestro. Escoitamos o que fixestedes? Sí. Dalle! Café de Compostela é un café, un lugar onde contar as nosas cousas. Por la mañana temprano, José se levantó, tomó la escopeta y se fue a cazar. Hola, bos días, somos o grupo de quinto de primaria de Mesón do Vento, o colexo onde estarás contento. Isto é Radio Carcamán, A radio máis nova da Ría de Arousa. Bo día a todos e a todas e moitas grazas pola atención prestada.